grandísimo traballo que fixestes todos, directores, e cando falo directores, por parte de inspección e dos vosos compañeiros. E en moitas ocasións tamén éramos conscientes de que era o mellor xeito para chegar, pois, ao menos con máis problemas e facelo dun xeito. Sei que tuvestes bueno, que levades moito tempo do curso que sirveu, perdón, ao longo do verán, que sirveu co inicio do curso, e o de secundaria non executiva, non se vai a adoptar un tipo de acordo, non se vai a... O que quero basicamente, o que quixera basicamente neste punto é compartir, que creo que son importantes, e sobre todo o que quixera, pois é, María de setembro, lle din que iba a percorrer o curso coa gran notario, creo que en definitiva pois o traballo e o sobreesforzo, os propios chavales tiveron un papel protagonista, así todo xa está dito. Hoxe remata o primeiro trimestre de un curso marcado pola situación de pandemia. Despois dun inicio dunhas primeiras semanas con moitas incertidumes, con moitos medos, creo que ao final a evolución e a dinámica deste trimestre foi positiva. Os centros foron espacios seguros, non houbo transmisión interior dentro dos centros educativos e isto hai que darlle as gracias ao conxunto da comunidade educativa, aos profesores, aos equipos directivos, ás familias e tamén aos alumnos, aos nenos e ás nenas que foron capaces de adaptarse ás situacións cambiantes, ás novas regras, aos novos protocolos que marcaron o desenvolvemento deste curso, deste inicio de curso tan atípico. Todo o gran traballo e o gran esforzo que se fixo neste primeiro trimestre ten que manterse. Eu fago un chamamento á responsabilidade das familias, dos nenos e das nenas, do conxunto da sociedade, para que nas Navidades nos coidemos, manteñamos e fagamos cumprir as normas higiénico-sanitarias e podamos comenzar o segundo trimestre do mesmo xeito que rematamos este, cunha gran normalidade e cunha situación da pandemia controlada e organizada dentro dos centros educativos.